quero ser gaiteiro. En Forcarei celebramos con orgullo a festa do gaiteiro de Soutelo. Somos a banda de gaitas do Concello de Forcarei. Representamos a Belino Cachaceiro, representamos o seu amor pola música tradicional. A festexar a festa do gaiteiro de Soutelo. Xa é unha tradición na agrupación, desde que nos formamos, pois para nós é un orgullo. Témolo como grande referente da música galega. Meu tío. Un día grande. Grandísimo. A Belino, afillado do gaiteiro. O gaiteiro de Soutelo era o gaiteiro. Foi un home que levou polo mundo adiante o pueblo de Soutelo Montes. Depois é un orgullo que o pueblo de Soutelo lle faga este homenaje. Tío, vai por ti, viva o gaiteiro de Soutelo. Que me dera, que me dera, que me dera o que non teño, e unha vega emillerada, e os amores en Soutelo. 39 edicións, moita música, moita festa, moita comida e moita diversión. Un día de 10. Eu son Óscar Ibáñez e teño o prazer de estar en Soutelo un ano máis para celebrar o 90 aniversario da grabación da Muñeira de Chantada, a Muñeira das Muñeiras. Hai que vir con moita alegría a festa. É un daxa gaiteiros e música. Aí estou eu. Sí. Eu aprendi cos gaiteiros de Soutelo Montes de 11 anos e teño 88. Somos os terribles de Camposanco. Fun alumno de Castor Cachaceiro. Todos tocamos do oído solamente por amor á arte, como se dice aquí. Se non é festa, facémola nós, que non decaia. En calquera sitio que me encontre, ou con radio, ou con músico, con festa, estou sempre animado, porque me encanta a festa e a música. Hai gaiteira, pai gaiteiro, filla gaiteira. Soutelo todos os gaiteiros. Aquí non doi nada. Cando ven un a tocar non hai dolor ningún. Millor que calquera pastilla nin doctor. Vin aquí de derribada, porque eu son da beira do mar, pero, sabes? Que o palleiro non se fai sen palla. E para que estes músicos aguantemos hasta o amencer, teremos que botarlle algo corpo, chicos. ¡Bo proveito a todos! Con un poco de pan que no, yo sé que voy a curarme de las heridas de mi corazón, esa que me hiciste alejarme. Ás 3 da mañán facía isto. Como vos galegos, hombre, a mesa chea. É porque non cabe máis. Os vellos non temos colesterol, hoxe non temos colesterol. Hoxe estamos todos a dieta. Despois a pasar mañán e pasamos fame. Este é o meu porquiño que matei. Pero mira, os chouriciños, todo. Mira por aí nesas fotos o que hai. Mira esa foto mina que era da lei de riba. Só que eu non podo beber. Porque pasar de mañán tenho que facer unha analítica. Bueno, pasaba con gas. Xa papámolo pulpo. É tortilla. Precioso, un día moi bonito. Isto é alegría. Os filetes non estamos para comer nós. Estamos acostumbrados a comer marisco. E os outra cousa, usted sabe que isto para nós non vale. Somos xente moi fina. Paella e capón da casa. E mejillós, empanada e agora postres, que é o mellor. É moi tradicional aquí as nosas nais e as nosas tías, aquí toda a noite cociñando para dar a comer a toda esta xente. Donde quiera que yo viva, yo gozo la vida con mucho sabor. Y es que no importa si pobre o si rico yo soy. A todos se fastidia con mi rumba donde quiera que yo está. Hoxe é o día perfecto para enseñar as joyas. O viño como era novo, oílo a beber choraba. Buísimo. Estupendo. Un calimocho, claro, porque despois temos que actuar, temos que estar en forma. Claro, temos que beber para poder cantar, evidentemente. Nós somos cantareiras. Despois de comer ben, de beber ben, se canta estupendamente.
Estamos aquí en compañía de conocidos todos cantos hai por aquí e a disfrutar da vida. E hai que botar unhas pediñas agora pola tarde, non? Hai que sacudir o xantar e estas cousas, non? Da mañá a noite a disfrutar a tope. Botamos outra ainda. As que fagan falta, Ruada libre, cada un colle un instrumento, unha pandeireta, unha gaita, un acordeón, juntámonos todos, pezas populares e a disfrutar. Uns andaban a xogar o fútbol, e o fútbol nunca foi moi bo, e dixen, vou tocar a gaita. E aparte o bo que ten tocar a gaita que te pintan en todas partes. Os gaiteiros vivimos que nin pintaos. O máis importante, para tocar a música de terre, sentila. Espero que vos guste. Adiós, Monte.